Permitir que Vigo se quede sin o xulgado de instrucción 8 e a cambio que irán levalo para a violencia. Necesitamos que en violencia se creen plazas e que o xulgado de instrucción 8 continúe. Vale? Os números dan, as cifras dan. Temos un porcentaxe moi alto dun casi un 100% de causas en instrucción. Por o tanto, o xulgado de instrucción 8 de Vigo non pode desaparecer. Cargaría de traballo as demais instruccións e iso é algo que non se pode consentir. A cidade de Vigo necesita ese xulgado de instrucción. Aquí temos a policía, o Corpo Nacional de Policía, que nos está axudando porque é necesario que todos os estamentos estén ao noso lado. O Colegio de Abogados, está por aí tamén un dos xefes, dice que está por a nosa labor e que vai facer unha nota de prensa a favor desto. Necesitamos que non se desaparezca o xulgado de Vigo. Onte tivemos unha reunión con Abel Caballero que nos di a través, verbalmente que falou con Bolaños e que se vai a manter o xulgado de instrucción 8, pero non hai un decreto, non hai nada firmado e non sabemos se eso pode ser veraz, porque o que está pasando ahora mismo no goberno central. Entonces, como non temos esa garantía, temos que seguir manifestándonos e temos que seguir luchando para que o xulgado de oito o xulgado de instrucción número 8 de Vigo continúe. Os compañeiros teñen gardas inhumanas, xa a horas, 10, 11, 12 da noite, veñen os domingos por a tarde, teñen cada día máis causas, levamos un ano 2025 con un montón de traballo nos xulgados de instrucción, en todos e cada un deles, con lo cual non se pode cargar os outros xulgados ca carga de instrucción 8 aínda por encima. Así que, bueno, hai que seguiremos apoiando estos xulgados. Hoy nos hemos trasladado a los juzgados de Vigo a apoyar a nuestros compañeros porque el desconocimiento que tiene Madrid de la realidad tanto delincuencial como judicial de esta ciudad es paupérrimo. Desconocen realmente cuál es la realidad judicial. La policial, ya vemos que las estadísticas la están marcando, que los delitos graves suben. Nuestro trabajo acaba en el juzgado es un apéndice de la Policía Nacional. Todo el trabajo finaliza aquí. Si el juzgado carece de los medios humanos y materiales, de las salas de justicia, de los juzgados que tienen que finalizar ese trabajo, que tienen que instruir una investigación, pues la policía se encuentra sin las armas necesarias para poder trabajar. Por eso hoy nos hemos trasladado a la Ciudad de la Justicia de Vigo para apoyar a nuestros compañeros del juzgado, para reclamar que el juzgado de instrucción número 8 no solo no desaparezca, sino que se creen más juzgados de instrucción, que se cree otro juzgado de instrucción de violencia de género para atención a las víctimas y que se cree, porque así hace falta en Galicia, que los juzgados de Vigo tengan 24 horas de asistencia tanto a la policía como a las víctimas. Vigo necesita crecer a nivel judicial y policial, y aquí estaremos apoyando a nuestros compañeros de juzgados desde el minuto uno.